Ensaios, risas, nervios, horas. Se souperades a cantidade de cousas que pasan antes de que se abra o telón. Estos últimos días pasaron moitas cousas nas nosas aulas. Unha canción que se repite, un paso que non sae, un grupo que volve a intentar ou un sorriso reparador que afrouxa os nervios. E é que ás veces parece que isto só vai de preparar unha actuación, pero nada máis lonxe da realidade. Isto tamén vai de aprender a esperar, a mirar para o compañeiro do lado, a entrar xuntos no mesmo escenario, a confiar un noutro e, sobre todo, a non deixar a ninguén atrás. Este ano decidimos percorrer as diferentes celebracións do mundo, viaxando polas súas músicas, cores e tradicións que nos lembran que hai milleiros de maneiras de bailar, de cantar e, por suposto, de vivir. E mentres todo iso acontece, o centro tínguese dunha cor especial. Mans que axudan, profesorado que acompaña e nenos e nenas medrando case sen decatarse. Porque hai lugares onde as cousas pequenas se convirten en cousas moi grandes. E non precisamente por ser perfectas, senón porque as facemos xuntos. E porque aquí, dende logo, sabemos facelas con cariño. Sexan benvidos todos e todas á gala das grandes celebracións. Shhh, silencio, xa estamos en directo. En directo? Isto non era o ensaio e viñen sen nervios. David, se alguén da primeira fila tose e a xente está mirando, xa non é ensaio. Veña, sen medo. Isto é como tirarse á auga, sen pensalo. Se é como tirarse á auga... Alguén comprobou antes se había piscina? Ai, ai, está chea ata arriba, de xente, de focos e de erros en directo. Ti só lembra, se metes a pata, sorrí. Se te equivocas, improvisa. E se todo falla... Saúda a miña nai. Exacto. Dalle, César, que comezamos. Moi boas tardes, familias, amigos, veciños e demais xente que pasaba por aquí e decidiu quedar. Benvidos un ano máis ao noso festival. Hoxe imos dar a volta ao mundo sen avión, sen maletas... E sen estudar xeografía, que é o mellor de todo. Cultura sen exame final. Deches no cravo. Viaxaremos polo mundo, coñecendo como viven, celebran e se expresan diferentes pobos do noso planeta. Efectivamente, amigos, as celebracións tradicionais son moi importantes en todo o mundo. Serven para conservar a identidade cultural, lembrar a historia dos pobos e transmitir costumes e valores de xeración en xeración. Fortalecen os lazos sociais e crean un sentimento de pertenza. E por non dicilo, tamén fan a vida máis fácil, algo que nunca vén mal. Visitaremos África, un continente enorme, cheo de cores, música e tradicións incribles. E animais! Eu outro día vi un documental onde a dous leóns roncaban máis ca miña avoa na hora da sesta. Tamén coñeceremos Asia, o continente máis grande do mundo. Cheo de países e culturas que nos transmiten valores como a disciplina, a paciencia e o respeto. Dixeste respeto, paciencia e disciplina. A mí non me cabe dúbida. Eu non son asiático. América é outro continente cheo de contrastes. Dende culturas indíxenas ancestrais ata cidades xigantescas. Non é aí onde inventaron esas hamburguesas tan enormes? David, iso non é cultura. Ai non, eso chámase cultura gastronómica extrema. Europa, o vello continente. Historia, literatura, arquitectura, pintura. En Europa respiras cultura por todas partes. Sí, os europeos tan educadiños e tan cultos. Non hai que velos máis un luns pola mañá falando de fútbol ou de política. E que me dicides de Oceanía? Un mosaico de países con culturas moi antigas e unha relación especial coa natureza. Eu coa natureza lévome ben, mentras que non pique. Como vedes, o mundo é diverso. Así pois, preparádevos para viaxar polo mundo sen saír de escenario. Que se acendan as luces. Que treman os altofalantes. Que ninguén perda o sorriso. Porque esta tarde promete números fascinantes. Con todos vostedes. As grandes celebracións. Unha viaxe... Sen fronteiras! Dale, música. Unha das celebracións máis importantes e antigas do mundo. Tamén chamada como a festa da primavera. O Ano Novo chinés márcase polo calendario lunar. Cambia de data cada ano. E ollo, que aquí non se celebra cunha uva, senón con dragóns xigantes, petardos e moita comida. Estes chineses sí que saben, eu xa veño preparada. Durante estes días, as familias reúnense para cear xuntan, limpan as casas para afastar a mala sorte e decoran rúas e fogares con cores vermellos, símbolos de boa fortuna. Como dicíamos, un dos elementos máis espectaculares é o desfile do dragón, que está cheo de luces, petardos e foguetes artificiais, que, según din, espantan os malos espíritus. Espantan os malos espíritos e tamén a quen non estea preparado para o ruido. Iso sí, o espectáculo é impresionante. Dragóns bailando, luces por todas partes, eu tentando seguir o ritmo sen tropezar. Outro símbolo moi importante son os sobres vermellos, que se soen regalar con cartos como desexo de sorte e prosperidade. Ademais, como xa dixemos, cada ano hai un animal diferente que marca o carácter e as expectativas do ano que comeza. Eu só quero saber se o meu signo trae boa sorte ou se polo menos trae máis comida, porque aquí, entre empanadiñas, arroz e doces non se pasa fame. En definitiva, o Ano Novo Chinés é unha celebración que combina tradición, familia, cultura e esperanza nun novo comezo. Unha festa chea de cor, símbolos e moita sorte, que ademais celébrase tanto nas grandes cidades como nas pequenas comunidades chinesas por todo o mundo. Así que xa sabedes, vermello posto, boa sorte preparada e moitas ganas de empezar o novo ano cun sorriso de orella a orella. Comenzamos! Con todos vos, os alumnos e alumnas de Educación Infantil celebrando o Ano Novo Chinés. Que pasou? Hace muchos años, en una tierra lejana llena de montañas, ríos y arrozales, las familias esperaban la llegada del nuevo año. Las calles se llenaban de colores, de música y de alegría. Y poco a poco la fiesta comenzó. Una tarde los niños salieron a la plaza y vieron algo precioso. Muchos paraguas de colores giraban suavemente con la música. Parecía una danza mágica que hacía sonreír a todo el mundo. Cuando cayó la noche, las calles se llenaron de luz. Los faroles brillaban por todas partes, como pequeñas estrellas rojas que iluminaban el cielo. Los niños preguntaban emocionados: ¿qué pasará esta noche? Y los mayores respondían: es una noche mágica, hay que esperar. De repente, la música empezó a sonar. Los tambores marcaron el ritmo. Tum, tum, tum. Todos guardaron silencio por un instante, porque algo mágico estaba a punto de comenzar. Y entonces apareció el gran dragón. El dragón traía alegría, fortuna y esperanza para el nuevo año. Y entre luces, colores y sonrisas, todos comenzaron a bailar juntos. Ai, no. Fago de entretenimento. Entretenimento. Mateo. Mateo. Tú a la derecha y tú. Agora imos a un lugar moi, moi especial. E tanto que si, pechade os ollos e imaxinade un lugar cheo de sorrisos, música, flores e cores. Ese lugar é México e alí celébrase unha das festas máis coñecidas do mundo, o Día dos Mortos. Ao escoller o nome pode parecer un pouco triste ou un pouco terrorífica, pero non é así. É alegre e chea de vida. As familias lembran ás persoas que queren que xa non están con elas. E como fan? Preparando altares con flores laranxas, candeas, fotos, música. E tamén comida moi rica, porque se que di que os mortos visitan as familias. Por iso todo é tan bonito e colorido. Seguro que xa vistes algunha vez cabeiras decoradas con cores ou debuxos divertidos, verdade? Non son pa dar medo, porque a morte tamén é vida. Esta tradición vén de anos atrás, onde os pobos indíxenas mesturan as súas costumbres para facer as celebracións actuais. Hoxe, a través desta actuación, imos achegarnos a esa tradición tan especial. Imos ver cores, escoitar músicas e sentir emocións. Porque lembrar ás persoas que queres tamén pode ser algo bonito. Agardamos que desfrutedes moito E que viaxedes con nós co corazón ao Día dos Mortos en México. Comezamos! Hemos llegado a México. En este altar celebraremos con flores y música un día para recordar. ¡Foto! O altar cobra vida. Esqueletos, candeas, música e... Catrinas. Agora toca cantar e bailar. Ay, de mi llorona, llorona de azul celeste. Ay de mi llorona, llorona de azul celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte, no dejaré de quererte. Me subí al pino más alto, llorona, a ver si te divisaba. Me subí al pino más alto, llorona, a ver si te divisaba. Como el pino era tierno, llorona, al verme llorar, lloraba. Como el pino era tierno, llorona, al verme llorar, lloraba. ¡Hasta el próximo año! Hoxe imos facer un viaxe ata África, concretamente ata o lago Turkana, no norte de Kenia. Alí, cada ano, celébrase unha festa na que se xuntan diferentes pobos da zona para compartir as súas tradicións. En esta festa celébrase a amistade, o respeto e a diversidade cultural. O baile africano non é só diversión, tamén serve para contar historias, expresar emocións e celebrar momentos importantes da vida. Por iso, hoxe vamos facer unha pequena homenaxe a esta festa, inspirada na alegría da festividade do lago Turkana. Esperemos que vos guste, que gocedes moito e que os deixeades levar polo ritmo. Moitas grazas. Moitas gracias. Boas tardes, imos falar da festa onde todo o mundo vai tal que así. Sí, amigos, vestidos de verde. Of course, ladies and gentlemen. Falamos do famoso día de San Patricio, St. Patrick's Day, patrón de Irlanda. San Patricio foi un misioneiro que levou o cristianismo a Irlanda no século V. Exacto. E dise que usaba un trevo para explicar a Santísima Trindade. Tamén hai un trasnos moi pequenos. Pequenos, con sombreiro e moi rabudos. Trasnos que, segundo a lenda, gardan potes de ouro ao final do arco da vella. Cando se celebra? Pois o 17 de marzo. En cidades como Dublín fan desfiles espectaculares. E non só en Irlanda, en Nova York son... Cago. E non só en Irlanda. En Nova York fas un dos desfiles máis bonitos do mundo. Outros monumentos famosos, como a Ópera de Sydney, tamén se iluminan de verde. A música irlandesa ten violíns, gaitas e moito ritmo. E o baile irlandés é ese no que moven os pés rapidísimo, pero o corpo queda máis ríxido ca un poste. Este día está feito para unha cousa, vestir o verde sen medo. En resumo, o Día de San Patricio é unha festa chea de historia, tradición e diversión. E con todos vostedes... O Día de San Patricio. Atención, viajeros. Hoy vamos a emprender un viaje muy especial. Un viaje hacia una tierra llena de magia, de enormes praderas verdes, de antiguos castillos, de música que hace mover los pies y de unos duendes muy traviesos. ¿Tenéis vuestras maletas preparadas? ¿Sí? Pues abrochaos los cinturones, porque nuestro avión está a punto de despegar. 3, 2, 1. Despegamos rumbo a Irlanda. Hace muchísimo, muchísimo tiempo. Tanto tiempo que ni siquiera existían los teléfonos móviles, ni los videojuegos, ni Internet. Vivió en Irlanda una persona muy importante llamada San Patricio. Cuenta la leyenda que enseñaba a las personas utilizando algo muy sencillo: un pequeño trébol verde. Sí, una plantita tan pequeña como la que podéis encontrar en el campo. Desde entonces, el trébol se convirtió en uno de los símbolos más famosos de Irlanda. Por eso, cuando llega esta fiesta, todo se vuelve verde. Las calles se vuelven verdes, la ropa se vuelve verde, los sombreros se vuelven verdes. Y hasta parece que el cielo quiere ponerse verde también. Pero esperad un momento. ¿Habéis oído eso? Creo que no estamos solos, porque en Irlanda viven unos personajes muy especiales. Son pequeños, son expertos en esconderse y les encanta gastar bromas. Los famosos leprechauns, los duendes más traviesos de toda Irlanda. Dicen que guardan tesoros increíbles, montones de monedas de oro, brillantes joyas y grandes ollas llenas de riquezas al final del arco iris. Aunque hay un pequeño problema. Son demasiado traviesos. Y si hay algo que los irlandeses saben hacer muy bien, es celebrar. Y cuando celebran, la música nunca puede faltar. Suenan los violines, suenan los tambores y todo el mundo empieza a moverse. Porque las fiestas de Irlanda están llenas de bailes alegres y divertidos. Ahora nuestros bailarines nos van a enseñar uno de esos bailes tan especiales. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Que empiece la música! ¡Fantástico! ¡Qué energía! ¡Qué ritmo! Y qué bien bailan nuestros artistas. Y ahora sí, ha llegado el momento que todos estábamos esperando. La gran fiesta de San Patricio. Las calles se llenan de música, las plazas se llenan de gente, los tréboles aparecen por todas partes. Y todo el mundo sale a celebrar vestido de verde. Así que es hora de unirse a la fiesta. Y así termina nuestro viaje por Irlanda. Hoy hemos descubierto sus paisajes, sus castillos, sus tréboles, sus duendes, su música y sus maravillosas tradiciones. Esperamos que os hayáis divertido tanto como nosotros. Boas tardes, estimado, elegante e refinado público. Agora vamos a presenciar un número moi especial, un número delicado, máxico, colorido, sofisticado... Enigmático, ecléctico, tradicional... Misterioso, romántico, onírico... E así poderíamos estar toda a tarde, con unha chea de cualificativos pomposos e repetitivos. Señoras, señores, partimos directamente a Venecia. O Carnaval de Venecia, unha celebridade tan antiga que celebrábase cando aínda nin existían os selfies, pero a xente xa pousaba como se soubese que habería Instagram. Esta festa comezou hai máis de 800 anos en Venecia, cando á xente se lle ocorreu pór unhas máscaras para poder cantar, bailar e facer trasnada sen que ninguén os coñecese. Mira ti que listiños os venecianos eses. Fas o que che pete e logo di que é tradición histórica. Grazas ás máscaras todos eran iguais por un día. Nobres, ricos, pobres, mariñeiros... O sea, estádesme dicindo que o carnaval de Venecia é xogar a ser unha persoa diferente durante un día entero, pero sempre con moito humor e coas máscaras. Iso sí, non pode ser un disfrace calquera. Non, non. Ten que ser o mellor, con moitas plumas douradas, trajes grandes. Me daría pena hasta sentarme, non vaya a ser que se engurre algo. Perdón, es esto. Durante o carnaval, Venecia énchase de espectáculos por todas partes e moi especiales. No, tú decías esto. No, mira. Bueno, ahora sí, distinguido público... Con todos vostedes... O Carnaval de Venecia. Sono il capone della mafia. Io sono il figlio della mia mamma. Tu sei un stronzo di merda. È un filo di Troia in Venezia, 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 Venezia. Cha, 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 lo tengo preparado, tengo las maletas, vamos juntos hasta Italia, quiero comprarme un jersey a rayas, pasaremos de la mafia, nos bañaremos en la playa. Más allá, más allá. Amantes da festa da Ledicia, benvidos a unha das citas máis explosivas do mundo, o Carnaval de Río. Cada risa, cada aplauso e cada homenaxe van a ser os vosos mellores acompañantes. Feliz la hoja. Preparadevos para un número que vai deixar pegada e algún que outro zapato perdido polo camiño. Eu xa perdí un nos ensaios e a outro pouco lle queda con tanta conga, tanta samba e tanto meneo. Estade atentos, porque aquí non hai límites, só hai ritmo, plumas e moita enerxía positiva. Cores que parecen saídas dun soño, traxes que desafían a gravidade e bailaríns que fan que incluso o ceo quera unirse á festa. Pero ollo, que non todo é risas, tamén hai moito talento. Ah, vou yo. Espera. Voy a llorar, tío. Cada paso, cada xiro e cada movemento é un homenaxe á cultura brasileira. Tranquilos se non sabedes bailar samba. Aquí a única regra é pasalo ben e sorrir moito. E se non sodes capaces de sorrir, sempre podedes facer como a min e mirar todo con cara de non sei que está pasando, pero eu métome dentro. Cada compás vai facer que o voso corazón laita máis rápido e que o corazón e que te movas sin que ti te destaques. E, se tedes sorte, ata o veciño do voso carón se vai unir á festa. E non digades que non vos avisamos. A samba contaxia. Eu xa estou contaxiada e non foi pola purpurina, foi pola enerxía que se respira nos bastidores. Sen máis preámbulos, deixemos que a festa comence. Benvidos ao Carnaval de Río. Cada xiro, cada baile e cada movemento conta. E lembrade este consello, se perdedes a dignidade bailando, polo menos que sexa con estilo. Preparados para viaxar no tempo ata o corazón do Imperio Inca? Toca agora unha festa chea de cor, luz e tradición, o Inti Raymi, ou Festival do Sol. O Inti Raymi celebrábase o 24 de xuño. Para os incas era moi importante xa que marcaba o inicio dun novo ciclo agrícola e unha oportunidade para agradecer ao deus Sol Inti por todas as colleitas. Os incas organizaban grandes ceremonias con danzas, música, procesións e incluso sacrificios simbólicos para asegurar a prosperidade e a protección. Pensaban que o sol era un antepasado directo, por iso respectaban, celebraban, festexaban con moita intensidade. Unha especie de homenaxe familiar, pero a escala imperial. Cada ano, miles de persoas asisten a representacións históricas, con traxes de cores, música tradicional e desfiles que recrean o esplendor do Imperio Inca. Os rituais incluían ofrecer alimentos e incluso láminas de ouro ou prata ao sol. Todo estaba pensado para agradecer e pedir fertilidade á terra e abundancia nas colleitas. Ou sexa, que era unha combinación de espiritualidade, cultura e espectáculo total. Ahora, imos imaxinar uns sacerdotes, uns nobres e o pobo todo reunido, bailando, todos en honra ao sol. Sen esquecer as danzas e as cancións que narraban historias e lendas incas. Milleiros de visitantes viaxan a Perú para ver a recreación histórica e sentir a enerxía desta antiga celebración. Xa vedes, o Inti Raymi non é só unha festa, senón un legado cultural que nos conecta co pasado, coa natureza e coa comunidade. Nesta actuación coñeceremos máis da súa historia, rituais máis importantes e por que esta celebración sigue en pé despois de máis de 500 anos. Así que poñédevos cómodos, preparade as ganas de aprender e celebrar, porque imos a mergullarnos no mundo máxico do Inti Raymi. El pueblo Tahuantinsuyu honra al Inti, dios del sol, para pedir su regreso y la vida para la tierra. El Inti regresa, la luz vuelve, la vida renace. Agora queríamos convidaros a facer unha viaxe ata un país moi afastado, cheo de tradicións milenarias e un paisaxe que parece sacado dun soño. Imos viaxar hasta Tailandia, onde a cultura, a espiritualidade e a beleza mestúranse para facer celebracións únicas no mundo. En esa viaxe imos coñecer dous festivais que iluminan o país cada ano dun xeito moi especial. Festivais onde a luz é a verdadeira protagonista. O primeiro de eles é o Loi Krathong, que ten lugar nas aguas de Tailandia. Durante esta festa, miles de persoas colocan pequenas Ofrendas. Pequenas ofrenzas. Pequenas ofrendas decoradas con flores, velas, inciensos na auga e déixanas flotar lentamente. Cada catrón simboliza o agradecemento, o perdón e o desexo de deixar o negativo atrás de cada persoa. Pero se miramos ao ceo, atopamos outra marabilla igual de impresionante. Falamos do Yi Peng, unha celebración típica del norte. Neste festival, miles de lanternas de papel son liberadas ao ceo nocturno, creando un espectáculo que parece infinito. As lanternas ascenden lentamente, levando con elas desexos, soños e boas intencións das persoas que o deixan voar. Así, mentres o Loi Krathong ilumina a auga, O Yi Peng ilumina o ceo. Dous festivais diferentes, pero unidos con unha mesma idea: la luz como símbolo de esperanza, renovación e felicidade. Hoxe queremos que vos deixedes levar por esa maxia, por esa atmosfera de paz que dan estas celebracións. Pechedes os ollos se queredes e imaxinade milleiros de luces flotando na auga e no ceo, creando así un mundo completamente novo. E agora, despois de coñecer esta tradición tan especial, é o momento de deixar que a música, o movimento e a luz falen por sí mesmos. Dámovos a benvenida ao noso número. Hoxe queremos convidarvos a viaxar ata Tailandia, un lugar onde, unha vez ao ano, o ceo e a auga énchense de luz para celebrar os soños, a gratitude e a beleza de volver comezar. Dúas festas irmás. O Loi Krathong, onde a luz flota sobre a auga, e o Yi Peng, onde a luz sobe libre cara ao ceo. Esta noite, as luces que veredes non son só lanternas, son desexos, recordos, anhelos e tamén un pequeno anaco do corazón de quen preparou este momento con ilusión. Din que a auga sabe gardar segredos, que escoita en silencio todo aquilo que ás veces non sabemos dicir. Por iso, en Noicaratón, as mans constrúen pequenas cestas con flores, velas e luz e déixanas marchar sobre o río. Cada chama leva unha despedida, un medo que se solta, unha ferida que quere pechar, unha gratitude que precisa ser dita. A auga lévao todo sen facer ruído. As penas, as preocupacións, os días difíciles, e no seu lugar, deixa calma, deixa paz, deixa un novo comezo. Pero hai desexos que non queren quedar na terra. Hai emocións que precisan voar. Entón, chega o momento de erguer os ollos e confiar no ceo. Yipen é a noite na que os soños aprenden a voar. Cada luz que se eleva, leva un desexo que nace do corazón, unha esperanza, un recordo querido, unha promesa de futuro. Que esta noite quede connosco coma quedan as cousas importantes, sen ruído, pero para sempre. Que cada luz que hoxe se acende aquí nos lembre que sempre hai algo fermoso por esperar, algo bo por compartir e un novo amencer por descubrir. E cando as últimas lanternas de Yipén se perden no ceo e as augas de Loi Cratón quedan en calma, só queda o silencio e a emoción do vivido. Porque hai luces que se apagan no aire, pero seguen brillando para sempre dentro de nós. Grazas por acompañarnos nesta noite de luz. Agora imos falar dun viaxeiro moi especial, un camiñante curioso, valente e seguramente bastante canso, porque vai percorrer nada máis e nada menos que as grandes festas de España. Un deses viaxeiros que non precisa GPS, que se guía polo son da música, polo ruido das palmas e pola recendo a festa que se nota dende lonxe. Iso sí, non sabemos moi ben como fai para chegar a tempo a todo, porque entre bailes, enchentas e ganas de pasalo ben, bastante mérito ten. Pero así son as nosas festas, cheas de emocións, de sorpresas e de momentos nos que dis eu isto non son capaz ata que soa a música. O noso compañeiro vainos descubrir que cada recuncho ten a súa maneira de celebrar, con ritmo, alegría e con esa arte tan nosa de facer calquera momento tan especial. Porque aquí somos expertos en celebrar. Celebramos o bo tempo, o mal tempo, a fin dos exames e ata a veces celebramos que por fin atopamos aparcadoiro. En España hai festas para todo. Aquí non celebramos, aquí competimos para ver quen come máis e quen durme menos. Empezas vendo un desfile e acabas bailando cun churro nunha man facendo amigos por todas partes. E hoxe, neste escenario, os nosos artistas van a acompañar este viaxeiro tan especial. Cheos de cor, humor e moitísima música. Así que deixade por un intro os móviles. Esqueced as presas e preparad as mans para aplaudir, porque o camiño está a piques de comenzar. Poñédevos cómodos, abride ben os ollos e acompañade con nós a este viaxeiro na súa gran aventura. Que comence o espectáculo! De festa en festa! Eu son deses que pensan que un país enténdese camiñando, escoitando. E por iso decidín botar a mochila ao lombo e percorrer España co propósito de coñecer as súas festas e as súas xentes tan trouleiras e marabillosas. Así, sen deixar de falar, chego a Pamplona. De súpeto, unha multitude berra con forza. ¡Pamploneses! ¡Viva San Fermín! E atopo un feixe de mozos atléticos, elegantes e ben peiteados, mesmo coma se me metera nun desfile de moda deportiva. En cuestión de segundos, aqueles mozos ben parecidos convértense nunha morea de xente suorenta berrando, correndo, uns calfuciños contra o chan e algún que outro cadeirón, collendo un touro polos cornos. Si, amigos, o San Fermín vén sendo unha carreira onde a xente pensa que correr diante dun miuro de 800 kilos é unha boa idea. A ver, que queredes que vos diga? Sobrevivín ao encerro correndo coma nunca fixera antes na miña vida. Iso si, para o ano eu non corro, mellor animo dende a barreira. Pois resulta que veño a Cataluña porque me falaron dos famosos castellers e da sardana. Os castellers, iso non son homes, iso son un lego humano. A xente súbese enriba doutra como se fose unha pizza de catro pisos. A ver, a sardana ten o seu mérito. Xúntanse todos tan serios, dan as mans e comezan a dar pasiños pequenos como se estivesen comprobando se o chan queima ou non. Entre torres imposibles e pasos arrevesados vou marchando de Cataluña, coa cabeza chea de cultura e os pés feitos un nó mariñeiro. Xa estou en Madrid. Aquí descubro o chotis. Na miña vida vira un baile tan preciso. Dígovos que parece que están bailando nunha baldosa de 30 por 30. Marcho encantado, canso, deshidratado e cunha leve insolación, pero feliz. Iso si, para o ano que vén volvo, pero sen chaqueta e cun ventilador industrial. Chegamos a Sevilla, a festa de abril é un espectáculo de cores, luces e cabalos por todas partes. En cuestión de segundos estou no medio dun desfile de casetas, traxes de flamenca e, cando me dou de conta, xa estou bailando sevillanas como se fora o mesmísimo Joaquín Cortés desafogado. ¿Vamos o nos quedamos? ¡Vámonos ya! ¡Vamos! Sí. Pero de verdad. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, y un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo llamé cantar cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don En fin, despois de tantos festexos e celebracións, estame dando a morriña. Boto de menos a miña terriña. Aquí non hai fogos que che deixen cego, nin sol que te asente como unha torradora, sen queimaduras, sen fracturas, sen ter que escapar dun touro enfurecido. Aquí bailas ao ritmo do corazón, e se non sabes bailar, non pasa nada. Aquí cantamos coa lingua tan solta que até os forasteiros pensan que falamos galego coma se fose poesía. Amigos, tomade nota do que vos digo. As mellores festas do mundo están en Galicia e, quen diga o contrario, que veña pero que veña con fame e con ganas de pasalo ben. Se queredes unha boa festa, vinde para Galicia. E así, logo desta viaxe, chegamos ao final do noso festival. Visitamos diferentes entroidos, festivais cheos de cor, bailamos, rimos. En cada palabra aprendemos algo novo, as culturas, etc. Porque non importa de onde sexamos nin que lingua falemos, en todos os lugares do planeta hai algo en común, as ganas de festexar, sorrir e bailar. A diversidade é unha das cousas máis fermosas que temos. Cada baile, cada traxe, cada canción foi unha pequena xanela aberta ao mundo. Queremos agradecer ao profesorado o seu incrible traballo e a súa inmensa paciencia. Grazas tamén a vos, ao público, por eses aplausos que nos deron enerxía extra. E sobre todo, grazas a todos os compañeiros e compañeiras que encheron o escenario de alegría, ilusión, talento e algunha que outra pequena improvisación inesperada que fixo todo aínda máis entretenido. Agardamos que esta pequena volta polo mundo os fixera soñar, aprender cousas novas e vivir... Ah. Queremos agradecervos que estiverades aquí con nós, pasar esta tarde e, sobre todo, divertirnos tanto. Pero aínda nos queda unha última parada nesta viaxe. E que mellor remate que nun lugar onde a festa nunca se detén, onde a música invade as rúas e as cores brillan con máis forza ca nunca. Preparádevos para viaxar ata Nova Orleáns. Sentir o ritmo e a maxia das cancións. Poñede a máscara e preparádevos para mergullarvos na festa máis tola dos Estados Unidos. Está claro, unha explosión de cor, música e tradición que non hai que perderse. Que comece a festa, que resoen as trompetas, que se lancen os colares e que todos sintamos un pouco da maxia de Nova Orleáns. Do entroido máis famoso. Chega o momento de deixarse levar. Benvidos ao gran final, o Mardi Gras. Feliz verán e ata o ano que vén, amigos. Welcome to the heart of New Orleans, where the streets dance, the horns sing, and the colors of Mardi Gras come alive. In this 2-hour journey, immerse yourself in the soul of the Crescent City, from feathered masks to golden beads, from parading second-line bands to the rhythm of brass in the air. This is more than music. It's a celebration, a tradition, a feeling. So sit back or let your spirit move and enjoy the sights and sounds of Mardi Gras magic. Hola a todos y bienvenidos a esta gran celebración del Mardi Gras, también conocido como el martes del carnaval. Hoy vamos a viajar a un lugar lleno de música, color y alegría, la famosa ciudad de Nueva Orleans, donde cada año las calles se llenan de desfiles, disfraces y sonrisas. Pero cuidado, porque durante el Mardi Gras todo puede pasar. ¿Estáis listos para disfrutar? ¡Adelante con la fiesta! ¿Qué tal lo están pasando? ¿Les está gustando el espectáculo? Vamos, que esto es Mardi Gras, no vinieron solo a mirar, vinieron a vivirlo. Quiero ver esas manos arriba, esos pies moviéndose y esas sonrisas brillando. Que se sienta la fiesta en cada rincón. Vamos, están con nosotros. Entonces, hagan ruido y formen parte del show. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Roll. Y así termina nuestro viaje por el Mardi Gras, un mundo lleno de ritmo, alegría y diversión. Recordad que el carnaval es un momento para expresarse, compartir y disfrutar juntos. Gracias por acompañarnos y, como dirían en Nueva Orleans, Let the good times roll. Hey yo, big wave. Tell them I come. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam, jam, jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping on me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind up, go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Querido claustro, estimado profesorado, respirad hondo. La pesadilla acaba hoy. Bueno, más o menos. Llegábamos tarde, con mucha elegancia, sin boli, sin libro, sin preocupación. Profe, yo no he sido, qué bella constancia, la frase oficial de nuestra generación. Nos levantábamos sin pedir permiso, hablábamos todos sin interrupción. Si había silencio, rompíamos el hechizo con una pregunta fuera de ocasión. Y si sonaba el timbre, bendita salvación, aunque a veces nos pillaban escapando al comedor. Somos los malos. Pero nos vamos, tranquilos, profes, ya nos molestamos. Somos los malos. ¡Qué gran liberación! Se acaba el recreo, termina la función. Nos visteis por el pasillo, nos visteis en dirección, con partes acumulados como una colección. Al despacho de la dire era casi nuestro hogar. Teníamos más visitas que ganas de trabajar. Protestábamos por todo, como por vocación, por sentarnos, por callarnos, por copiar la corrección. Y si algo salía mal, sin ninguna discusión, la culpa era del profe por tenernos manía y razón. Pero en el fondo sabéis que había algo especial. Convertimos cada clase en un desastre a recordar. Somos los malos, pero nos vamos, tranquilos, profes, ya nos molestamos. Somos los malos. ¡Qué gran liberación! Se acaba el recreo, termina la función. No fue fácil querernos, lo sabemos muy bien. Corregirnos, aguantarnos y explicarlo otra vez. Y aunque dimos mil vueltas y costó respirar, si hoy estamos aquí arriba, algo hicisteis funcionar. A ver, tampoco os vengáis arriba, que seguimos pensando que un poco malos erais vosotros también. ¿Quién llegaba tarde? ¡Nosotros! ¿Quién pedía baño? ¡Nosotros! ¿Quién decía no hice nada? Con cara de santo. ¡Nosotros! ¿Quién montaba ruido? ¡Nosotros! ¿Quién protestaba? ¡Nosotros! ¿Y quién hoy se despide con toda la cara? ¡Nosotros! Somos los malos, pero ya nos marchamos. Guardad bien los partes que no los usamos. Somos los. Respirad sin temor, hoy cierran por fin nuestra era del terror. Guardad ya los partes, cerrad dirección, respirad bien hondo. Si os quejabais sin razón. Profes, fue un placer ser vuestro mayor desafío. Y ahora sí, nos vamos.